acabar con ele e conquistalo, pois el, os seus espías tamén tiñan naquele momento, pois preparouse para a batalla e levounos para unha zona pantanosa que se pode ver desde aquí, mirando hacia a parroquia de Santa Cruz, entre Santa Cruz e Lagoa, que é ali a zona de Cendivil, que é unha zona pantanosa, levounos para ali, fixes especie de táctica de guerrillas. Entonces cerrounos e atacounos por todos os flancos e aniquilounos, solamente deixou 100 desarmados e buenos, mandollos ao obispo a decir o que había, ¿no? E deso, bueno, ven o que eran as loitas naqueles tempos se sigue habendo entre a Iglesia, que naqueles momentos xa se posicionara desde con forza xa desde Toledo. Entonces, queres non, Santiago foi perdendo forza e no momento que foi perdendo Santiago forza, foi perdendo forza e influencia ao noso país, Galiza, non? E penso que unha cousa foi marcada a outra e ele evidentemente pois quedou como o espírito dos últimos, como foron os últimos casos de Filipinas, non? Pois foi o símbolo, acabou sendo o símbolo de existencia de Galicia xunto con outros dos Pedros, non? E aquí se fragou o que é pois a súa captura, que foi un fin de semana estando de placer e o colleron, depois de aquí se derrumbaron e aquí o interés foi deixar todo o símbolo de liberdade, deixala en pé. Entón derribaron todas as súas fortalezas, hai que dice que tiña máis de 70 torres distribuídas por todo o territorio, non solamente do Valadouro, senón de toda a comarca, non? E no Valadouro parece ser que tiña varios e quedou hasta fai poucos días, outros casos foron sucedendo, pero hasta fai aproximadamente o que vedes aquí, que é moi pouco, isto seguramente que fora unha zona de alcibe, para que perde auga, pois había restos de muralla todo arredor hasta 2 metros de altura e a ignorancia das xentes que vivían de aquí, rapaces no seu tempo, que viñan cogada e non tiñan que facer, pois foron derribando as últimas pedras que daban dos muros, non? Bueno, o último fatal desenlace fixo as espadas da Diputación de Lugo, comandadas por... ¿Te puedo hacer una pregunta? Perdón, ¿te puedo hacer una pregunta? Sí, hombre. ¿Dónde estaba el castillo? ¿Aquí arriba o allá abajo? Mira, o castelo eran varias... Aquí eran unhas torres, pero había un montón, todo o monte era castelo. E hai que dicer non solamente isto, que había no resto dos montes, hai restos aínda de construcións que tiña un montón de torres todas distribuídas por aquí. Tiña, mira, unha donde o colleron, que era, que se ve de aquí, a torre que aínda, no denaxe que aínda queda, certo, a construción xa non me na foto siquiera. A ver, pero está ali abaixo, non? Está ali abaixo, ¿No era en la pulsera donde le cogieron? No. Aquí foi donde resistiu o invasor. Claro. E aí ganoulle en batalla. Entón collerono un fin de semana estando na casa dun primo. Estaba entonces, compraron aos guardias e a servidumbre, abriron as portas e estaba de banquete e o apresaron así. E o levaron para Mondoñedo, foi no Castelo do Castro, en Castro do Ouro. Castro do Ouro, sí, donde o pescaron. No, aquí no. Aquí combateu a Mudarra e aniquilou... Él vivía aquí, ¿no? No, vamos a ver, ele vivía en moitos sitios. Vamos a ver, tiña un montón de torres, era unha das torres chamamos mítica porque chegaron a sitiala. Ele rompeu o sitio, parece ser o rompía varias veces e os atacaba pola retaguardia da máis. É verdad que había un túnel. Iso que se dice na tradición popular, dícese que baixa un túnel ao río Ouro. Eso quedou na tradición, e hai xente, sabía antes, xente vellos que dicían que sabía por onde iba, pero eso quizás sí que moitos sitios e moitos castelos e moitos sitios defensivos tiñan túneles de evasión para moitas cousas, pois seguramente que tiña, porque cando o sitiaron destrueu o exército sitiador e destrueu atacando de frente pola retaguardia.